Máis temas, máis actualidade. Imos falar de política. Imos falar de como ven os socialistas en Santiago de Compostela, pois a actualidade local en distintos frentes. Para iso, pois recibimos no noso estudio a Marta Val, que é concelleira do PSD a PSOE en Raxoi. Moi bo día, Marta, benvida. Moi bo día, encantada de estar aquí acompañándovos nesta mañá chuviosa, como veñe sendo últimamente todas as mañás, a verdade, ou todos os días, a verdade, sí. Bueno, como empezamos o ano 2026 no que se refire ao estado da cidade, o estado de Raxoi e dende a prisma que ten os socialistas? Pois, bueno, xa viñemos dicindo estes días, tamén no almorzo informativo que tivemos a semana pasada. A verdade é que para os socialistas asistimos a unha situación de parálise bastante total e absoluta, bueno, ou parálise importante na cidade. Vémolo pois no día a día, vémolo na falta de proxectos novos, danos a sensación de que estamos tratando de xestionar o ordinario, tratando de xestionar o que as actuacións corrientes do Concello, falta ambición en política de vivenda, para nós é algo esencial. Falta ambición e dilixencia, é dicir, a ambición en poñer en riba da mesa cuestións novas que poida impulsar o goberno e dilixencia, por exemplo, na cesión das parcelas á Xunta, que xa teñan que estar cedidas, a verdade. É un dos temas principais, sí, a vivenda? Para nós, sí, evidentemente. A falta de vivenda. A falta de vivenda é un problema principais. Evidentemente, nos alegramos de que a Xunta de Galicia recorde que por fin ten competencias en materia de vivenda, porque o certo é que nos últimos anos non fixo absolutamente ninguna sola vivenda protexida en Santiago de Compostela. Acórdase agora de que ten vivendas e que ten parcelas. Evidentemente, todas esas propostas son sempre moi benvidas, pero o certo é que estamos falando dun horizonte temporal bastante a longo prazo e necesítanse solucións xa, necesítanse solucións para ahora. Dende o Partido Socialista, dende o Grupo Municipal Socialista, unha das medidas precisamente que propuxemos xa durante o ano 25 e tamén propuxemos ahora neste marco de negociación dos orzamentos é a creación dunha bolsa de vivendas baleiras, como a que fixo o Concello de Lugo, porque entendemos que é algo que pode permitir mobilizar a curto prazo vivendas pois a precios accesibles e con plenas garantías tamén para o propietario desas vivendas. Unha bolsa onde a institución local sexa intermediaria, en certo modo, entre arrendadores. Sí, é dicir, un pouco existe no País Vasco, de feito, leva moitos anos funcionando, é un sistema que deu moi bons resultados, vais a poñer agora en marcha no Concello de Lugo e efectivamente, é dicir, trátase de que o Concello realmente sea como o nexo de unión, é dicir, temos os propietarios que, bueno, evidentemente a cambio de uns beneficios fiscais ou incluso tamén a cambio de axudas, bueno, todas son estas cuestións que hai que ver, evidentemente, pois poñen a súa bolsa ou ceden a súa vivenda a esa bolsa a cambio dun precio, evidentemente, e despois a administración é a que pon esas vivendas pois no mercado a precios accesibles, en función, evidentemente, das rentas desas persoas que necesitan acceder á vivenda. É algo que existe, é algo que está dando resultado noutros lados, é algo que en Lugo van a poñer en marcha xunto con outras medidas en materia de política de vivenda e entendemos que é algo que podemos impulsar dende Santiago, aproveitando que se vai a facer ese famoso censo de vivendas baleiras para aplicar esa medida pois de recargo, que evidentemente pois nós tamén estamos a favor. Estades a favor desa medida, sí? Estamos a favor desa medida, pero nos falta esa outra pata, que é o que estamos a dicir agora. Entendemos que non podemos mobilizar as vivendas baleiras solo con recargos, solo con incentivos negativos. Temos que poñer incentivos positivos en riba da mesa, e isto é moi importante. Bueno, temos que demostrarlle á cidadanía que teñen que poden confiar no Concello de Santiago. E para nós esa é unha medida moi importante, porque nos permitiría
no curto prazo, pois mobilizar toda a vivenda baleira que hai en Santiago e que, bueno, hai que facer ese análisis riguroso, porque se fala de cifras, pero, bueno, entendemos que é unha medida que a curto prazo pode dar resultados, sí. Na oposición está o grupo de No Escritas, e tamén está o Grupo Socialista e o Grupo Popular. O Grupo Socialista e o Grupo Popular defineron de unha mesma palabra o que está acontecendo en Raxoi. Tantos populares como socialistas vedes que o equipo de goberno está bunkerizado. Utilizades os dous, dende a oposición, esa expresión. Está bunkerizado o grupo? Bueno, non sei quen empezou, quen foi o primeiro, teño que reconocelo, pero sí. Pero que é sintomático, sí, ¿no? O definilo con esa mesma palabra. Pero non é que o diga o Grupo Municipal Socialista, é o que nos dice a xente. É dicir, todas as persoas coas que falamos, é dicir, a nos pásanos, nos unha crítica que agora é verdade que como que intentan, bueno, pois negociar e falar máis as cousas, eso é verdade, dende fai pois uns meses, pero a tónica xeral cos partidos de oposición, cos partidos que facilitamos a acción de goberno, era que información e transparencia axusta. E tamén a queixa xeral da xente é que non se traslada información á cidadanía. Por exemplo, co tema pois da ordenanza famosa de xestión de residuos, tanto unha como outra. Son cuestións que tes que falar cos sectores afectados. É importantísimo, é dicir, xa sabemos que ten que ser, pero tela que definir, tela que falar. Xa sabemos que non vai a contentar a todo o mundo, pero polo menos falar. E con eso, pois, moitas cousas máis. Planteas un tema do ensanche, pois, o millor. Antes de anunciar que vas a anunciar eso, séntate con eles. Santiago de Chile, Praza de Vigo, perdón, se non me equivoco, Santiago de Chile, sí, que non deixa de ser un anuncio, porque fan falta cartos, con infografías, con fotos, pero quizáis antes de anunciarlo vai a falar con eles, porque eu entendo que eso... Houve unha reunión onte con Raigame. Onte, sí, pero igual antes de anunciarlo tiñan que haber falado. Sí. Unha cousiña pequeniña, pero é sintomático. De feito, este pleno levamos ao pleno que mañá levamos unha pregunta de cando se van a repoñer pois a escultura da maternidade, unha escultura que desapareceu, agora explico, pero que se presumía que había desaparecido pois en frente de área central, non? E non é que, claro, de primeiras o que pensase, pois a roubaron, sí. Non, retirárona de Parques e Sardines para arreglala, pero non informaron. Aí hai unha asociación de veciños, igual que en todos os barrios de Santiago, porque se algo se caracteriza Santiago é polo seu asociacionismo. Comenta, consulta, falta moita escoita, falta moita transparencia do que se vai a facer, do que se quere facer. E para nós tamén é esencial, e isto é moi importante, falta acción no goberno, e iso notase. Quizáis o millor esa falta de acción van o día, porque, bueno, se máis ou menos tes as túas actuacións planificadas, pois podes planificar con tempo a interlocución e a comunicación coas veciñas e veciños, pero se vas a golpe de mata, pois este é o resultado. Que máis levará o Grupo Socialista mañá que nos poida contar? Pois adiantar? mira, si o Grupo Socialista este pleno pois vais a centrar por un lado no tema dos centros socioculturales, xa sabemos que... Sois moi críticos coa situación. Somos moi críticos por dous temas esenciales. Hai un tema que non nos gustou e que xa no seu momento criticamos moito, que a eliminación da reserva do lote de conserxería a centros especiais de emprego. Estamos ante un goberno, e isto é moi importante, que presume de social, pero que suspende estripitosamente en esta materia. Somos as administracións públicas as que temos que dar exemplo, e somos as administracións públicas as que temos que promover contratacións a largo prazo a centros especiais de emprego de iniciativa social e a empresas de inserción, precisamente para dar esas oportunidades. E este goberno, no que vai de mandato, non licitou ningún só contrato reservado a centros especiais de emprego. E é máis, un contrato que había, pois o eliminou incumprindo, e isto é moi importante, un acordo dunha xunta de goberno do ano 2017, é dicir, estaba gobernando Compostela Aberta, están incumplindo os seus propios acordos. E outro tema que nos parece moi aberrante, evidentemente, é o funcionamento, o que estamos a asistir en centros socioculturais. Estánse dando prórrogas, órdenes de continuidade a unha empresa que está incumprindo.
Na xestión do día a día te podes encontrar con moitas sorpresas, pero o que está a pasar, o que está a permitir o goberno municipal non é normal. Non se estaban a prestar ou non se prestaron actividades, transparencia ao respecto, cero. O concelleiro tiña que transparentar toda a situación do que estaba a pasar, que se iba a dar, que non se iba a dar. E o que é máis grave, hai moitas familias, as traballadoras e traballadores dos centros socioculturais que levan sen cobrar dende outubro. É moi grave. Eu non sei que familia pode aguantar eso. A miña, dende logo, non. Sí, está claro. Pero estamos a falar de outubro, novembro, decembro, paga esta de decembro e xaneiro sigue sen cobrar. Agora o goberno municipal, nas últimas xuntas de goberno, adotou algún tipo de iniciativa ao respecto. Non sabemos se será efectivo. E é preocupante, é outro dos temas. O pleno de mañá. Sí, outro tema que levamos que de algún modo é o vinculado á xestión das instalacións deportivas. É moi importante que preocupante tamén, é moi preocupante. A ver, somos conscientes que fan falta máis instalacións deportivas. En Santiago temos... É un clamor. Ese é un clamor brutal. Da igual a disciplina que escollas, é un clamor. Sí, e bueno, eso entronca co esencial de todo isto. É esencial que se saque xa o plan director de instalacións deportivas. O Concello da Coruña acaba de licitar a súa elaboración e é un documento estratégico e esencial que che permite facer realmente unha composición de lugar. Temos unhas instalacións deportivas que estamos empregando. Despois hai unha serie de instalacións deportivas que son da administración autonómica e que deberíamos de tratar de meter no mesmo paquete, a verdade. E despois, evidentemente, temos que construir, tense que promover a construción de novas instalacións deportivas. Aquí a administración autonómica ten bastante que decir. Debería de implicarse máis. Responsabilidade compartida. Efectivamente. Dito isto, coas instalacións que temos, hai cuestións que temos que anticiparnos. Non pode ser que esperemos ao mes de setembro ou de outubro para coñecer a distribución das instalacións deportivas para ese curso. Porque as instalacións son sempre as mesmas, os clubs máis ou menos que demandan pois son os mesmos, hai con variacións, hai que anticiparse. E tamén, de algún modo, o que solicitamos é que se incorporen criterios de discriminación positiva pois para deportes, no reparto de instalacións pois para deportes minoritarios ou criterios de discriminación positiva a favor do deporte feminino, porque, xa vimos ou xa estamos a ver o que está pasando pois con algún club que é moi importante, sin desmerecer a todos os demais, pero que fa unha aposta importante polo deporte feminino. Entendemos que temos que estar aí, porque ademais se algo aprendín durante estes anos que levo na corporación é que estas entidades fan un traballo brutal, e temos que acompañalas e temos que ir un pouco todos a unha, e fai un traballo que non pode facer directamente a administración, pero fan un traballo de conciliación, de coidado, de crecemento das nosas fillas e fillos, e é brutal. Entonces temos que cuidalos máis. Outro dos temas, par de temas que quero tamén poñer en riba da mesa, é a perda, que tamén denuncia o Grupo Municipal Socialista, o PSDG-PSOE na nosa cidade, a perda de 3,6 millóns de euros, 3,6 millóns de euros de fondos europeos. Que ocorre? Para que son estes fondos? Por que se chegou, eso terá o que decir evidentemente o goberno municipal e o que está a xestionar o día a día desos fondos, pero dende o noso punto de vista, ti cando colles un equipo de goberno, unha das cousas esenciales que tes que afrontar e no que te tes que centrar é que asuntos críticos hai. Os fondos europeos suele ser un asunto crítico. Nós, cando chegamos, collimos o Smart Iago apenas executado. Tiñamos que executalo. E o executamos. Este goberno municipal colleu un goberno con fondos importantes que conseguimos
no mandato pasado, pero que non executou e está a devolver, é dicir, xa, bueno, os fondos asignados á Plaza de Abastos xa nin o intentou, devolveunos. Hai que ser valientes e hai que ser ambiciosos, porque se nos volvemos un pouco mismo, se nos recreamos, nos xa sabemos que a xestión é complicada, pero hai que ser valientes e hai que ser ambiciosos e temos que intentalo por todos os medios. E estes fondos que se acaban de perder do proxecto de biodiversidade entre Sa de Sarela, segundo a información que temos, segundo a información que temos, e evidentemente a última palabra ten o goberno municipal, pero segundo a información que manexamos, o prazo de execución acabou, non se concebeu ninguna prórroga, non temos información ao respecto, o goberno municipal tampouco o negou. Entonces, claro, son proxectos, a ver, non todo é facilísimo, xo sabemos, pero tes que anticipar. Se o goberno entra no ano 2023, é que, se me apuras, no ano 2023, finais do ano 2023, principios de 2024, ten que estar todo licitado. Non podes esperar a licitar a 2025, porque non che vai a dar tempo. Hoxe coñecíamos tamén os datos de turismo de decembro. E hai sorpaso histórico dende que hai datos do INE, do Instituto Nacional de Estatística, é a primeira vez que a Coruña nos pasa por encima de Santiago de Compostela. A primeira cidade, bueno, teño todos os datos en radiolidersantiago.com, é a primeira vez. Estaba Vigo, que era a que máis turistas soe recibir habitualmente, estaba Santiago, estaba Coruña. Sorpaso da cidade da Coruña en Santiago. Non quero facer un baile de números, está todo, insisto, en Radio Líder Santiago. Que lectura fai deste sorpaso a Santiago de Compostela en materia turística, caída de pernoctacións, máis hotéis que nunca pechados en xaneiro, en fin, abrimos a brecha de... E vendéndonos en Fitur como destino turístico de congresos, coa falta, máis que evidente, de servizos que os congresistas futuros poden precisar. Que lectura fai do motor económico que a día de hoxe ten Santiago de Compostela? Claro, a ver, aquí non é un análise sinxelo, pero no que respeta, a ver, o Concello e no que respeta as competencias do Concello. Evidentemente, hai que facerse a pregunta de por que está a pasar eso. E a resposta non pode ser solo o asunto, o tema de Ryanair. Está a pasar eso porque o millor é que non queren vir. Non queren vir, acabas de dicilo ti mesmo, fomos a Fitur promocionando un turismo de congresos, estamos en condicións de ofrecer en estos momentos Santiago como cidade de congresos. Evidentemente hai unha infraestructura potentísima, para que sí, temos unha infraestructura potentísima, valiosísima, diría que das mellores de Galicia. Temos unha infraestructura moi potente, pero falta un elemento esencial, que é a parte de mobilidade. A parte de mobilidade dentro da cidade. Despois nos podemos meter en outras cuestións que é evidente tamén, que son pois, a mobilidade de outras pois dentro da comunidade autónoma, ese outro tema, non? Pero a parte de mobilidade dentro da cidade que afecta ou ten efecto directo ou pois pode ter impacto, unha mala mobilidade vai a ter un impacto no número de viaxeiros que entran por o aeroporto de Santiago, pois eso é un tema a mellorar. Despois, outro tema, e é importantísimo, temos que tratar de diversificar a nosa acción cultural. Temos que tratar de atraer a xente. Cultura como reclamo. Efectivamente. Temos que conseguir que a xente, un pouco tamén o que decías, están baixando o número de pernoctacións. Temos que traballar para aumentar o número de pernoctacións, porque eso vai a ser bo para o conxunto de Santiago, non só para os hotéis, sino para o conxunto de Santiago. Entonces, é unha moi mala noticia, é unha noticia preocupante, é unha noticia na que o Concello de Santiago ten que facer, evidentemente, facer moitos deberes, pero tamén entendemos que as outras administracións, a AENA, e a Xunta de Galicia tamén teñen moito que facer. Somos coñecedores de que a AENA está facendo unha intensa labor
para recuperar, para buscar novas rutas, pero, bueno... Pero non pode ser que realmente o grupo de goberno, e teria que preguntarlo a ellos, pero a eles, pero unha lectura que pode facer vostede que está dentro de Raxoi, que realmente esas políticas que aplican é buscando precisamente isto? Recibir menos turistas, a cidade de Compostela para os composteláns, pois o que moitas veces ten o nacionalismo en sí mesmo, non? Claro, a ver, hai que equilibrar, como sempre, evidentemente. Que igual están felices de que nos visiten menos. A ver, eu non creo que estén felices, sinceramente non creo que sería unha mala noticia que estivesen felices de que nos visiten menos. Hai que equilibrar e hai que buscar posturas, puntos de encontro, porque puntos de encontro, e aí é onde entra o funcionamento dunha administración. O punto de encontro non pode ser, pois, simplemente Compostela é frágil. Non, o punto de encontro é, a ver, como vamos a regular, por exemplo, este fluxo para que as veciñas e veciños de San Pedro, pois, poidan vivir e descansar con normalidade. Ese é o punto de encontro. O famosa regulación dos fluxos turísticos. Claro, hai que buscar a maneira de buscar solucións, que é o difícil de xestionar, porque decir simplemente que Compostela é frágil bueno, é pouco máis, porque o que está a facer este goberno municipal pois non nos leva a nada, simplemente nos leva ao mellor a crear, pois, exacerbar posturas, bueno... A vostede lle preocupa, polo tanto. Sí que é preocupante, porque, bueno, o impacto desa política estámolo a ver, non só no tema do aeroporto, que tamén é verdade que iso non é única e exclusivamente a situación do aeroporto, entendo que requeriría un análise moito máis complexo. Claro, a situación do aeroporto ou a explicación das caídas do número de pasaxeiros do aeroporto Rosalía de Castro require un análise moito máis sesudo, non é só única e exclusivamente a responsabilidade do goberno municipal, pero no número de pernotacións, eso sí, aí sí que a responsabilidade a ten o goberno municipal. Entonces, bueno, aí é onde ten que traballar precisamente pois para evitar confrontacións e xestionar, porque deso se trata. Aqueles que estén escoitando agora mesmo a entrevista, que supoño que serán pois moitos en directo ou depois no vídeo podcast, unha reflexión así rápida, sen entrar moito, dirán, claro, pero é que toda a crítica que está vendo agora mesmo é o Grupo Socialista o que mantén este goberno. Algúnas forzas incluso falan de tripartito, agora xa cuatripartito, realmente hai dúas forzas que están gobernando e vostedes na oposición, pero sí que é certo que hai esa certa permisibilidade co voto, con non voto, de ter ese goberno nacionalista gobernando. Síntese os socialistas sentirvos parte de todo o que acontece? Sentidesvos, aínda que sexa en pequena parte do grupo de goberno, aínda sen estar, hai responsabilidade de que a cidade este como este por culpa do grupo socialista, polo sentido do voto, polo apoio aos orzamentos, etcétera, etcétera, ou a política é así, ten algunha explicación que vostede me pode dar? A mí non, a cidadanía. A cidadanía, evidentemente, eu entendo esa dúbida da cidadanía. Vou a empezar que a experiencia que tivo esta cidade cun goberno do Partido Popular foi nefasta. E os datos nos remetimos. Non me estou referindo que se o cambio de alcaldes, eso non. Aí durante ese mandato se adoptou unha decisión que o sector económico de Santiago coincide en decir que foi malísima, que é a desaparición da empresa pública de Movisa, baixo a falacia ou baixo os argumentos de que tiña malos datos económicos. É mentira. Era unha empresa solvente e é un instrumento que se demostrou valiosísimo, de feito, valiosísimo na promoción de vivenda pública e protexida, valiosísima no desenvolvemento de solo industrial. De feito, outro día, así, revisando un pouquiño a hemeroteca, encontramos algunha declaración de algunha concelleira por aquel entonces do Partido Popular que viña a decir algo así como que non é necesario máis suelo industrial en Santiago. Porque, bueno, tenemos parcelas sin vender e, en consecuencia, non é necesario. Bueno, estamos ás alturas da vida na que estamos e estamos vendo a situación que estamos a vivir.
Nos, evidentemente, pero non porque a política sea así, nos apoyamos un goberno de esquerdas, creemos nun goberno de esquerdas, creemos, coincidimos en propostas ou en ideas do actual goberno municipal, pero, dende logo, non participamos nese goberno, non estamos nese goberno, nos houbésemos feito as cousas, algunhas cousas de outra maneira, porque nos preocupa moito o crecemento de Santiago. Hai que volver a poñer Santiago á altura do que é a capital de Galicia. Para iso hai que ser valientes. Este goberno está instalado na inercia da xestión corrente, e iso non pode ser, hai que ser máis ambiciosos, con lo cual non compartimos, evidentemente, os ideais do Partido Popular para Santiago. Coincidimos en que queremos un Santiago mellor, pero non compartimos o como. E iso é moi importante. Iso é moi importante porque define a esencia. E despois tamén, insistimos, a experiencia do Partido Popular para con Santiago non foi boa. E ese é só un exemplo de por que non foi boa. E o Partido Popular podería quizáis facer máis cousas por Santiago das que está facendo. Ten competencias na administración autonómica para facelo. E non o está a facer. Nos preguntamos por qué. Bueno, hai certas cousas que sí que lles gusta deste actual goberno. Entendo que tamén de outros gobernos tamén hai cousas, ou todo é malo. Porque meteu ideoloxía. Preferimos un goberno de esquerda. No, a ver... Porque hai ideoloxía, non? Evidentemente, vale. hai ideoloxía, claro que sí. É dicir, nos preocupan moito as políticas sociales, nos preocupa moito a política de vivenda, vale. Nos preocupa moito a recuperación do tecido comercial, claro, nos preocupa moito como está xestionando o grupo de goberno. No, porque basicamente non están facendo. Ese é o tema esencial. É dicir, nos queremos unha empresa pública de vivenda solo, que desmantelou o Partido Popular. Nos queremos, apostamos por eso, pero non está sendo áxil nese tema. Nos queremos dinamizar o solo industrial. Apostamos firmemente por eso, pero tanto a Xunta de Galicia está parada e o Concello de Santiago está parado. Nos queremos dinamizar o comercio de Santiago. Nos interesa moito. Está moi apagado. Como a cidade en si mesmo. Efectivamente. Entonces, claro, pero que está facendo o goberno? Nada. Ese é o problema. É por explicar esa crítica que se fai por un lado e despois... Sí. Bueno, pues Marta vale explicando esa postura que ten o Grupo Municipal Socialista agora de que este goberno teña maioría suficiente e demais. Creemos nun goberno de esquerdas, pero ben xestionado. O problema é que este goberno non está xestionado, e iso é moi importante. Perfecto. Mira, 2 minutos. Sí. Como está o PSOE en Compostela? Porque vai a 2025. Bueno, pouco... Con cousas bruscas, con cambios, con... Bueno. Como está? Pois o PSOE está construindo o seu proxecto. O PSOE sempre, o Partido Socialista en Santiago é un referente. Foi un referente e seguirá sendo un referente. Gobernou moitos anos. E non polas persoas que estemos, sino polo proxecto que quere para Santiago. Estamos en esa fase, estamos tratando de montar o noso proxecto para Santiago, proxecto que non é cuestión dunha, dúas ou tres persoas, sino dun equipo grande de xente que está detrás do Partido Socialista, equipo que xente que entra, que sale, porque isto é así, é a vida mesma. E o bonito de estos proxectos é precisamente ter as portas abertas para todo aquel que poida aportar, porque sempre será vendido. Búscase candidato ou candidata, entendo. Hai que poñer un candidato ou candidata. Está vostede no banquillo? A ver, o proceso depende total e absolutamente. Creo que xa se fixeron declaracións ao respecto é un proceso máis a nivel de partido, un proceso federal.
unas cuestións orgánicas vou vos a confesar que non son un fenómeno. Pero bueno, cando pregunten nesa reunión, quen quere ser candidato? A candidata, veña, unha primeira criba, erguerá a man ou non? A ver, a min me está preguntando, eu, evidentemente, se estou aquí a estas alturas é porque quero formar parte do proxecto. Do proxecto. Que é o importante. Que unha lista vai de un ou ata o último suplente, vamos. A ver, sí, son cousas que unha non mira en moito detalle, non? Pero sí, queres formar parte do proxecto porque, a ver, eu personalmente, se sigo aquí é porque me gusta, me motiva, me interesa, me parece superinteresante e entendo, ademais, que se poden facer moitas cousas. Entonces, o bonito desto é formar parte de un proxecto. Pois veremos a ver en que acontece todo isto. Queda un ano longo, un ano 2026 que hai que atravesar. Falábamos do PSOE a nivel local, pero ben é certo que sempre que chegan eleccións falamos das ondas, como veñen un pouco en base a moitas situacións. Un partido, xa 30 segundos, Marta Val, un partido que non goza, bueno, que ten moita crítica, diferentes frentes abertos, o Partido Socialista, moito caso. Afectará as eleccións locais, non? Teñen outra vida as eleccións locais? Bueno, pero o Partido Socialista, a ver, evidentemente, como todos os partidos, ten claroscuros, pero ten unha parte positiva moi importante. Nós o que faremos aquí a nivel local, o que viñemos facendo, o que seguiremos facendo, é traballar a pé de rúa. A pé de rúa para recuperar a confianza de todas as veciñas e veciños de Santiago. A mellor forma que se nos ocurre de traballar e propoñer alternativas e propoñer solucións que sexan viables e executables, non castillos no ceo que a veces nos dá a sensación que algún grupo municipal fixo ou fai e despois, bueno, pois a realidade é outra. Entonces hai que ser escoitar a ciudadanía, pero ser tamén transparentes e sinceros a hora de propoñer cuestións para resolver os seus problemas. Pois temos que marchar, Marta Val, concelleira do Grupo Municipal Socialista xunto con Sindo Guinarte, agradecerlle a visita. Tratamos un montón de temas, penso que todos interesantes para o día a día, para sentirnos mellor vivindo na nosa cidade, para seguir buscando ese brillo que precisa Santiago de Compostela, sobre todo sendo a capital de Galicia, sendo patrimonio da humanidade. Temos tantos ingredientes que vemos como cada vez son máis as luces que se van apagando. Hoxe, por exemplo, ese sorpaso da cidade da Coruña a Santiago de Compostela en datos turísticos no mes de decembro. Sempre Vigo encabezaba esa lista, sigue encabezando, pero do segundo posto pasamos ao terceiro. A cidade da Coruña, que parece ser está facendo eses deberes. Grazas, Marta. Moitas gracias a vos, encantada de estar aquí. Grazas.